bos días. Hoxe traio-vos un conto que nos fala das diferentes visións que temos do tempo os adultos e os nenos. Espero que vos guste. O conto de hoxe chámase 5 minutiños máis. Comezamos. O tempo. Que cousa tan curiosa. Papá fala seguido dese tema, pero eu creo que sei máis do tempo ca el. Por iso, polas mañás, encárgome eu de dicir: é hora de levantarse! Papá sempre nos pide 5 minutiños máis. A el 5 minutos parécelle pouco tempo, pero non é verdade. 5 minutos dan para moito. Mira que de cousas fixemos. Ata lle preparamos o almorzo a papá. Papá sempre di: veña, veña, non temos tempo. Vaia parvada. Tempo sempre hai. Para chapuzarnos nas pozas, para coñecer novos amigos, para facer malabarismos e para observar os paxaros. Viches? Eu do tempo sei máis ca papá. Papá ás veces embarullase todo. Cre que unha hora é moito tempo, pero non é verdade. Unha hora non é nada. Se aínda empezamos a xogar agora. E cando papá di: veña, que é hora de marchar. Sempre se engana. O tempo, a miúdo, colle por sorpresa a papá, pero a min iso non me pasa. Eu sempre sei a hora que é. Agora é hora de liscar para a natación. E agora é hora de volver para a casa. Viches, eu do tempo sei máis ca papá. El non ten nin idea. Cando papá di: é a miña hora de pensar, é a hora de pensar e silenciosa. Engánase unha vez máis. A súa hora de pensar é moi ruidosa. Papá sempre di: o tempo pasa moi rápido. Pero non é verdade. Eu sei que o tempo tamén pode ir moi devagar, sobre todo cando temos fame. Ás veces o tempo pasa moi devagar. Por que será? O tempo, que cousa tan curiosa. Papá fala seguido dese tema. Eu sei moito máis do tempo ca papá, pero á noite gústame que papá se encargue de a hora do conto. Non sei por qué, pero cando a hora do conto non lle sae nada mal. Eu sempre lle pido 5 minutiños máis, porque sei que 5 minutiños son unha chea de tempo con papá. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustase un montón. Biquiños.